Luciano Sobral deixará a alcaldía ao final deste mandato. Así o confirmaba esta mañá o portavoz nacionalista ao canal Rías Baixas. Eu creo que chegou un momento que, coa edad que teño, cando se acaba este mandato, estarei nos 70 anos, e creo que é lógico que isto teña o recorrido, xa foron moitos anos de dedicación, ou están sendo anos de dedicación, e creo que é bo tamén que unha organización política que está incorporando xente nova que teña ese relevo, que empece a tomar rendas na dirección, non? Eu, dende logo, sempre aportarei, se é que os compañeros consideran que son útil, sempre estarei aí para colaborar e seguir traballando ao seu lado, pero, bueno, creo que chega un momento para que ir preparando xente para que dentro de 3 anos e medio, pois poida coller o relevo. Tras 25 anos como alcalde de Poio, Luciano Sobral cree que chegou o momento do relevo. Un relevo que aínda non ten nome e apelidos. Unha das posibles candidatas podería ser Marga Caldas. Sen embargo, o portavoz nacionalista cree que aínda queda moito para tomar esa decisión. Marga, evidentemente, é unha gran compañeira, podería ser unha gran candidata, pero iso vai decidir a agrupación, chegado o momento. A agrupación local será que decida quen é a mellor persona para seguir mantendo unha presencia forte e a posibilidade, que eu estou convencido de que sí, que se manteña un goberno que teña un tinte nacionalista, é dicir, que estea conformado alrededor dunha forza maioritaria como é o Bloque. Luciano Sobral asegura que esta é unha decisión moi meditada e que xa fora anunciada ao resto da corporación antes das últimas eleccións municipais. De cara aos vindeiros 3 anos que lle quedan á alcaldía, Sobral márcase como objetivo principal cumprir cos compromisos acordados no Pacto de Goberno. Cumplir cos compromisos que temos adquiridos, tanto como da nosa organización e tamén cos compromisos do Pacto de Goberno que firmamos. Aí están recollidas as que son as metas para estes 3 anos e a noso traballo vai ser un traballo en común para que eses objetivos que se firmaron no Pacto de Goberno pois se cumplan. Deso é o que vamos traballar. Botando a vista atrás, o alcalde cree que nos últimos 25 anos o seu partido fixo un bo traballo para mellorar o Concello de Poio e Sobral está convencido de que así seguirá sendo, aínda que el non este ao fronte.